Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladeiro. Comezamos, como sempre, con saúdos a todos os que nos ven a través de Correo Televisión e a través do canal 27 Barbanza e os que nos escoitan a través de Radio Obradoiro. Non sei se nos chegará o programa para falar de todos os asuntos que temos que abordar hoxe. O primeiro, o que toca estes días, a situación no Concello de Santiago sacudido pola Operación Manga e a Operación Pokémon. Deste asunto falouse hoxe no Parlamento Galego na sesión de control ao Goberno. AGE e BNG piden a disolución da Corporación Municipal. Logo escoitaremos a resposta de Alberto Núñez Feijóo. Logo hai outras cuestións das que temos que falar, por exemplo, as tensións no seo da Real Academia Galega que se van coñecendo logo do anuncio de dimisión do seu presidente, Xosé Luís Méndez Ferrín. Están os casos de corrupción ou presunta corrupción, seguen as noticias sobre o caso Bárcenas, sobre o caso Nós, e logo hai outro asunto, o último capítulo na crise que viven PSOE e PSC, o fío da proposta soberanista en Cataluña. Hoxe sentan connosco a mesa do Faladoiro a xornalista Ana Peón. Que tal, Ana? Hola. Benvida un día máis. O profesor da Universidade de Compostela, Xoán Bascuas. Hola, Xoán. Hola, que tal? Benvido. E o exdeputado do PSOE no Congreso, Xavier Carro. Hola, Xavier. Benvido tamén. Bueno, pois empezamos, como dicía, falando de Santiago. Na sesión de control ao Goberno que se celebrou no Parlamento Galego falouse de como están as cousas na Corporación Municipal Compostela, sacudida polas operacións Manga e a Operación Pokémon, con moitos imputados. A oposición cree que Alberto Núñez Feijóo é cómplice destas situacións de presunta corrupción. AGE e BNG pediron a disolución da Corporación Municipal e AGE pide tamén a convocatoria de eleccións anticipadas, e Feijóo respondía de maneira xenérica propoñendo un pacto contra a corrupción, dicindo que perseguirá ata o final aos cargos do PP que intenten beneficiarse do seu posto, e dicindo que seguirán traballando e que seguirán garantindo a gobernabilidade da cidade. Escoitámolo, logo comentamos. Cada un é responsable do que fai. E a responsabilidade persoal de cada un, xa sexa concelleiro, xa sexa alcalde, xa sexa conselleiro ou presidente, ten que respostar dela, ante a lei, ante a xustiza e ante o pobo. Señorías, vamos a seguir traballando, facendo e mantendo o compromiso de dar explicacións, o compromiso de tomar decisións e o compromiso de garantir a gobernabilidade en Santiago. Será a resposta de Alberto Núñez Feijóo, dende logo non a que agardaba a oposición ali na Cámara. Dicía eu que a BNG piden a disolución da Corporación Municipal, que é algo que tamén reclama Compromiso por Galicia, a formación da que Xoán Bascuas é secretario xeral, non? E desde aí xa bastante tempo, non? Que o pedides, vamos. Hai bastante tempo que estamos reclamando, basicamente desde que comezou a convertirse Santiago de Compostela no que Carrabouxo deu en denominar Santiago de Corruptela, porque mesmo hoxe mesmo nos despertamos coa noticia que afecta a outro concelleiro como é Juan de la Fuente, non? Quédome coa intervención que fixo o presidente da Xunta co termo persoal. Para el, a responsabilidade política ante a lei, ante a xustiza, ante o pobo, dixo, é unha responsabilidade persoal. Pois ben, entón, para que militas nun partido político? A realidade das cousas é que se responde persoalmente, claro que sí, pero tamén políticamente, e iso implica facelo de forma colectiva. E o principal responsable do Partido Popular en Galicia, para ben e para mal, é o señor Núñez Feijóo, e, por lo tanto, el ten que responder tamén. Eu non vou dicir que ele é cómplice das corruptelas que pode haber en Compostela, pero sí digo con toda rotundidade que é o principal responsable do que está a acontecer a día de hoxe en Compostela por permitir que continúe, unha vez que é sabedor de como están as cousas. Xavier, concorda? Sí, o que sí quixera decir é que, desde logo, van 2 anos dende as eleccións municipais e esta xente, este equipo de xente que formaron a candidatura do Partido Popular, que son os cracks, porque en 2 anos levamos 2 alcaldes e van imputados non sei cantos, o sea que foi chegar e empezar a meter a mão no caixón, é unha cousa, pero vamos, escandalosa, non? Eu creo que o espectáculo que se está dando como capital de Galicia é, desde logo, lamentable, e creo que sí, ten razón Feijóo, hai responsabilidades personales e as persoas está ben claro quenes son, aquelas que están imputadas en primeiro termo, e despois, como decía Bascos, efectivamente, os responsables políticos. Supoño que haberá un secretario xeral do Partido Popular de Compostela, non? Supoño que haberá un secretario xeral do Partido Popular da provincia da Coruña, e supoño que haberá un secretario xeral do Partido Popular de Galicia. Pois os tres, un atrás do outro, teñen responsabilidades políticas.
E o que me sorprende tamén é que o presidente diga que se darán as explicacións, pois está moi ben que se vayan a dar, pero sería moi ben que xa se tiveran dado, non? Porque as explicacións non hai que prometelas, hai que dalas. E desde logo que non hai son ningún tipo de explicación por parte de Feijóo, que escapa destes asuntos cando ven un asunto que pode supoñer unha pedra no camiño ao seu destino, que é a sucesión de Rajoy, pois inmediatamente escapa do asunto e endósallo a alguén, non? Pois non ten que endosarlo a nadie, as explicacións corresponde dalas a él. E, por certo, podía aproveitar para dalas no Parlamento, que é a casa da palabra dos galegos, non? A ver, Ana, adiante. Sí, neste tipo de cuestións eu plantexaría dous aspectos. En primeiro lugar, a presunción de inocencia. Cando se está nun proceso judicial, neste caso, ademais, con secreto de sumario, hai que ter en conta a presunción de inocencia. Pero, ao mesmo tempo, eu creo que hai que ter unha tolerancia cero cos corruptos. É dicir, que hai que ser contundentes, absolutamente, non permitir absolutamente ninguna actuación de enriquecimiento ilegal. Creo que hai unha inquietude social respecto ao tema da corrupción. Que hai que facer? Pois hai que dar pasos adiante. Eu penso que o feito de constituir unha comisión no Parlamento de Galicia é dar un paso adiante. O feito de chegar onte un pacto de Estado é un paso adiante. E creo que é un paso adiante no que deben estar todos os partidos. E decía onte unha persoa no debate no Congreso unha frase que a min pareceume axeitada neste momento, que temos que ver a situación no presente, tomar medidas para o futuro, e o pasado o están xulgando os xuíces. É dicir, que os xuíces actúen incluso con condenas severas neses casos. Pero hai moita hipocresía e moita utilización política, porque a mí sorprendeme cando Xavier fala do caso do Concello de Santiago, cando na operación Pokémon, na operación Campeón, hai unha serie de imputados do Partido Socialista. O alcalde con máis imputacións de Galicia é Xosé Clemente López Orozco, alcalde de Lugo, que é o presidente do PSDG, que ademais di que canta máis imputacións mellor, que eso quere decir que un bo alcalde. Entón, onde hai máis problema de gobernabilidade? Aquí hai unha corporación con maioría absoluta que está funcionando con normalidade. No caso de Lugo había un pacto de goberno que se rompeu, aunque é unha especie de paripé, porque a hora de votar, pois o BNG vota. Onde hai máis problemas de gobernabilidade? Desde logo, nun concello, como pode ser o caso de Lugo, onde non hai unha maioría clara, porque a persoa máis votada foi Xaime Castiñeiras, que quedou a 200 votos da maioría absoluta, o candidato do PP, e non foi o alcalde. Co cal problemas de gobernabilidade? Pois penso que o mellor en Lugo. E despois, o caso tamén da doble moral, a doble vara de medir do PSOE, que a actitude que tivo no Concello de Ourense. A vara de medir é se o alcalde é amigo de Pachi ou non amigo de Pachi. Entón, se foi dos que se enfrentou a Pachi Vázquez no Congreso, ten que dimitir. E se non, permítese que lle siga. Que quero decir con isto? Que non se trata de decir ti máis, e tirar. Non, se trata de facer, eu penso que o que fixo o presidente da Xunta, é dicir, sentémonos, falemos, tomemos medidas entre todos e atallemos o problema. Que o que hai que facer é o que demandan os cidadáns. E se hai casos delictivos, que actúa a xusticia con contundencia, con total contundencia, pero deixemos que actúa a xusticia. A ver, os demais, o que irades? Xavier, que te aludiu. A ver, Xavier. En primeiro lugar, quixera decir unha cousa. Un pecado non exime do outro. Isto xa para que quede claro para todo o debate. E se eu defendo que no caso de Compostela deben de dimitir quenes están imputados, defendo o mismo, aínda que sean do meu partido. Tamén, que dimita Orozco, que debe dimitir Orozco. Vou facer unha precisión, porque hai un alcalde en Galicia, que non vou a nombrar porque non é o caso, pero hai un alcalde en Galicia que ten unha imputación porque cando chegou ao goberno había un edificio edificado ilegalmente por os anteriores do Partido Popular e bueno, pois tiña unha orden de derribo. E está imputado por non executar unha orden de derribo que lle costaría ao Concello 50 millóns de pesetas, euros, o correspondente, cando o Concello non tiña, un Concello pequeno non tiña diñeiro para asumir ese tal. Bueno, está imputado por non tirar un edificio. Bueno, me parece que non é o mismo, o sea, a palabra imputado é a mesma, pero non é o mesmo estar imputado. Non é o mesmo caso Pokémon o de Lugo e o de
Santiago, mesmo é o mesmo a xuiz, é o mesmo caso. Estou dicindo o que Sí, estou dicindo, xa. non o que estás dicindo ti. Eu Estou dou dicindo que un non é o dato mesmo estar objetivo. imputado, non é o mesmo estar imputado por unha cuestión de xestión municipal que poida ser máis ou menos discutible, como este caso, non? E outra cousa é estar imputado porque hai facturas falsas, sobornos, etcétera, etcétera. Quen esteña nesa situación, non? Que dimita. Chámase como se chama e esteña afiliado ao partido que esteña afiliado. E Orozco non está imputado no caso Pokémon por la mesma Suiza? É un dato objetivo, real. Creo que non está imputado por sobornos ni por estas Hai cousas, non? secreto de sumario, está imputado pola mesma causa e pola mesma xuiz. En calquera caso, Si situamos o debate nunha cuestión de ventiladores, Por eso que e imos decía como eu, al terreno, hai que- porque ademais, Sí, permíteme, Ana, sí. eu colocaría o alcalde de Ourense, que non é santo da miña devoción, o anterior alcalde de Ourense, dimitiu cando foi imputado. Por exemplo, e do Partido Socialista Obrero Español, Porque non era amigo de Patxi. pois polo que Por eso, fose, porque non polo que era- fose. non era do me sector de parece Patxi, estupendo, non? pero Patxi, vou ir ao Partido Popular. Este alcalde pediu a unha concelleira súa que dimitira por estar imputada. Pero para él non lle vale. Non dixo eso. Dixo, Por favor, é público notorio e está en todas as hemerotecas. Hai que ver as circunstancias de cada imputación. A pobre Rebeca sabe Hai que ben ver que as non lle pediu ese, circunstancias de pediulle cada que dimitira. imputación. E é coñecido hasta público notorio, porque Santiago é a aldea máis grande de Europa, como decía o Toro Pedrallo, e hasta se coñece a intimidade da conversa que hubo en Raxoi. E se coñece o que se lle pediu e como se lle Estaba pediu. Método 3 espiando, contratado por Pois o algún mellor sí, partido da porque- oposición. Probablemente. Porque dis que hasta se coñece unha conversa privada. A mí neste momento de tanto... É público notorio porque ademais o grande problema que está tendo o Partido Popular, Sí. que sábelo ben, non é que xa non fe falta ni método 3, senón que hai persoas que ante a inseguridade que están vivindo dentro do partido cantan fora. Iso é a grande creba que se dá dentro do Partido Popular. A min non me consta eso de falar de conversacións privadas e reservadas entre personas. A mí neste momento é que Non preocúpame eran moito entre cando persoas, se fala de revelar era entre un grupo de goberno, conversaciones. e ademais fíxose eco públicamente, o sea, é un grupo de goberno non entre persoas, que tamén, como dicía o presidente da Xunta, é unha cuestión de persoas, tamén é dun partido, e ben sabemos que a día de hoxe, mira, ata saiu publicado unha conversa telefónica de Juan de la Fuente con un funcionario. Esa é a situación que está vindo o Concello de Santiago, que é tremendamente dramático. E como estamos en Santiago, eu quero dixirme a cuestión que afecta a Compostela. Pero Ti falabas da presunción deixemos de inocencia. Deixemos a ver, Primeiro Que deixemos fixo algo falar os demais e falamos dun en un, para que Con xente se entere, contundencia, digo. con Falamos A da contundencia. presunción ver, de Xoan, inocencia. logo Unha se ve que cousa quedaba é- por aí algo por dicir. Unha cousa é pois o procedimento judicial e evidentísimamente que respetar a presunción de inocencia, pero outra cousa é o criterio político. E o problema é que o Concello de Compostela está enfangado políticamente. Está enfangado políticamente porque non goza de eso non é credibilidade, certo. está paralizado Eso non pola é desconfianza certo. interna do propio grupo de Eso goberno. non é certo. E iso Eu- é a miña opinión, non sei se por é certo ou non, por eso, e non creo que minta, comparto, é a miña vamos, opinión. sí, non E entendo, comparto ademais, a túa opinión. que é moi difícil soster a tolerancia cero hacia a corrupción e manter o criterio político de que se pode separar mentres non haxa un pronunciamento xurídico, cando está asentado no conxunto da cidadanía que un político imputado debe dimitir. Acaba de presentar agora mesmo unha iniciativa legislativa popular que presentou o Compromiso por Galicia precisamente, está a comisión de estudio que propón o Partido Socialista Obrero Español aquí en Galicia e ambas as dúas parten tamén dese A mí tipo se de me bases. ocurre moitos casos, por exemplo, o primeiro ministro na historia de España que foi imputado por corrupción, José Blanco, non dimitiu. Quero decir que cando falas de debería. nel, dices, hai moitos... Eu creo debería. que as circunstancias que rodean cada caso son diferentes. E poño un exemplo para que, bueno, dunha persoa do PP, para que se vexa que non é sectarismo. Por exemplo, no caso de Santiago Cervera, non? Que se lle acusaba de si había chantaxe, etcétera, etcétera. Non estaba nada demostrado, presunción de inocencia, pero claro, que un diputado se poña un gorro e vaya casi de camuflaxe a buscar un papel, pois non é unha actitude que se espera dun representante público. Entón, nese caso, dices, pois hai unhas circunstancias que creen que se debe dimitir. Nun caso no que están os xuíces actuando, hai presunción de inocencia, deixemos que siga adiante a investigación e se se demostra que son corruptos, pois adiante, con todo o peso da lei. Ana, en definitiva, estás dicindo o que estás afirmando e defendendo o que me reprochabas a mí fai un momento. De que as imputacións son todas imputacións, pero depende de cada caso. Pero no caso de Orozco é o mesmo caso da mesma Suiza. Insisto, o mesmo caso da mesma Suiza. Como depende de cada caso, ti tes unhas dependencias e eu teño outras. É o mesmo caso da mesma Suiza. Si o que me interesa decir outra cousa, non? Falabas da presunción de inocencia, non? E efectivamente é certo.
pero vivimos na sociedade que vivimos, non hai que ser inxenuos, vivimos nunha sociedade mediática tamén. E o que decía Soraya Saez de Santa María, con moito acerto, a pena de telediario, non? Pois efectivamente existe, non? E se se fala dunha persona, pois en un caso deste tipo, aínda que anos despois se demostre que era inocente, como aquel de la Madrid, que foi o primeiro presidente... Escoita unha cousa, Deixame acabar. E despois fago un matiz sobre Demetrio Madrid. Se demostrará despois de moitos anos, pero finalmente as cousas, a pena de telediario xa está Deixame só un matiz... Acabo con isto. Claro, polo exemplo que acabas de poñer. Me parece que... É que a Demetrio Madrid o votou o PSOE. Non estuvo nunca condenado por procesado por corrupción. Non era unha denuncia laboral da súa empresa. Os seus traballadores o denunciaron. Por un exceso de celos. Non, votou no PSOE porque a mitade do goberno quería votalo porque o conselleiro de presidencia... Por eso, pero ti puxéchelo como exemplo... Deixemos un lado de Demetrio Madrid, que estamos con cousas máis próximas e inmediatas. Pero que ese exemplo que o votaron os do PSOE. O votaron os do propio partido, o conselleiro da presidencia que quería o pozo. Esa é a realidade de Demetrio Madrid. A ver, perdón polo matiz. Sí, pero claro, falas do exemplo de Demetrio Madrid e... Podes decirlo outra vez? Queres decirlo outra vez? Non, quedou claro. Si quedou claro, si queres, podes decirlo outra vez. A ver, Xavier, sí. Non vou abusar da magnanimidade de Susana López Abella. Da interrupción sí que estás abusando. López Carbia. López Abella é outra, Perdón, López Carbia. En relación a este tema da presunción de inocencia, é un término xurídico e efectivamente ten toda a forza xurídica necesaria nun país democrático, nun sistema judicial democrático, non? Pero a representación política debe ir un pouco máis aló, non? E nun momento como este, onde os ciudadanos están sufrindo unha crisis económica tan forte, e estánse vendo cousas tan escandalosas como que un señor que está chantajeando ao Partido Popular, o señor Bárcenas, do que falaremos despois, gana en un mes o que gana un obreiro en todo o ano, non? Claro, é que a xente está moi indignada. Déxame acabar. A xente coa gran credibilidade que ten Luis Bárcenas. A xente está moi indignada, e eu creo que fan falta xestos máis serios. O pacto de onte, o que non se sumou o PSOE. O pacto de onte, perdón, unha cousa, contempla, o que falas ti da imputación, logo xa rematas, de verdade que rematas. O pacto de onte contempla eso, que os partidos políticos... E como vai haber un pacto, un compromiso dos partidos dun pacto ético para tomar unha acción? Como vai haber un pacto se ustedes na casa nos votades? Se os corruptos todos están na vosa casa e nos votades. Eso é mentira. Eso, vamos, non quero entrar no de ti máis, pero sí, de verdad, porque que fale un partido que ten os seres de Andalucía, que fale un partido, o partido de Roldán, de Vera, de Mariano Rubio, de Salano... Vamos, é que... É moi curioso por eso. Condenados, condenados. A ver, pero mira, o que podes facer é non interrumpirvos, se non poñerei un biombo aí no medio. A ver, vai rematar Xavier, imputados en este país. Está a lista en internet que pode consultar todo o mundo. Bueno, son 50 e pico do PSOE e o resto do PP. Vale? 50 e pico, non é certo ese dato, non é certo ese dato. Mira os datos en internet, está publicado. Só os que hai imputados en Andalucía, xa mira canto van. Así que vou eu que centremos a cuestión en Santiago, por favor, porque temos tempo de falar de Bárcenas e tal. Unha cousa, no pacto que é unha resolución nun debate no que os partidos que o asinan comprométense a un pacto ético, a tomar unha serie de medidas, reformar algunhas leis, e unha das cousas que se contempla é un pacto entre partidos no que se diga tamén en que momento debe dimitir un cargo público, é dicir, se no momento de imputación ou non. É un tema aberto que figura no estudio que fixo o Centro de Estudios Políticos e Constitucionais, é dicir, que é un tema que se todos os partidos teñen vontade pode aclararse, para que non estemos quen dimite, quen non dimite, pero para eso hai que ter a vontade de todos os partidos de sentarse. E o PSOE non o tuvo, o PSOE non o tuvo onte. A ver, Xavier, logo Xoan, se unha diputada, hoxe ministra, encontra un Jaguar no seu garaxe e non sabe de quen é,
Eso en Europa é dimisión inmediata. Están dimitindo por copiar un párrafo de la tesis de onde 1.000 millóns de euros destinados aos parados que os gastan en vicios inconfesables, vamos, é que eso xa é para que o goberno de Andalucía dimita. A ver, Xoan, Partido Socialista. Xoan, que volve o tema de Santiago. Que moi disciplinado. No, quería que volveramos aí, porque, ao fin e ao cabo, creo que o que debería centrarnos a atención. Claro que o que acontece en Madrid é sumamente importante, e este pacto, que chamas pacto, que, bueno, unha proposta son de medidas contra a corrupción, sí, na que non está presente a segunda forza política do Estado, aí o deixo, e donde as outras forzas que o suscriben, permíteme, as outras forzas políticas que participan queren que se implique tamén a sindicatos, organizacións vinculadas a partidos políticos e a Casa Real. E aí o Partido Popular non transixe. Onte aceptouse unha emenda de Converxencia e Unión na que se inclúen institucións e mesmo a Casa Real e que é un tema que se abordará agora no debate. Esa é publicado nos medios de comunicación. Hai intención de facelo, evidentemente, hai intención de facelo, pero isto pode quedar en algo de borrallas. Porque, ademais, o que sí é certo é que sempre que o Partido Popular ten responsabilidade de goberno e lle pillan coas mans na masa, entón saca o pacto de corrupción. Pero fai algo, porque o PSOE tuvo escándalos de corrupción e temos que volver. Para que demos, volvendo que temos que volver, e a mellor o que vou dicir acouga un pouco o debate, non? E que creo que tamén temos que establecer claridade a hora de buscar respostas a este problema. Ao problema que afecta estrictamente o Concello de Compostela, porque estamos escoitando que hai forzas políticas que piden a disolución e outras eleccións anticipadas. E eu creo que é bo que a cidadanía teña coñecemento de que se pode facer. E en este, bueno, pois, evidentemente, desde o meu punto de vista, hai que cambiar o goberno. Que este goberno está baixo a sospeita permanentemente e paralizado pola dúbida, paralizado pola sombra. Eu así o vexo. É a miña opinión, é a miña opinión. O mellor é moitos composteláns que votaron este que tamén pasou mismo, seguro. Que non o ven como ti. Que non o ven como ti. Que se arrepinte. Non, que non o ven brevidade, que imos moi mal de tempo. Brevemente. A ver, Xoan. Creo que sería bo, e eu falo tamén desde o pouco coñecemento que teño na materia, dicir que si é pertinente a disolución e creación dunha xestora, porque así está amparado legalmente, sempre cando se pida ante o Consello de Ministros, o señor Feijóo é o que debería de facer, e en segunda instancia, a convocatoria de eleccións, creo, recordar, que me corrixa quen teña máis coñecemento da materia, só está previsto precisamente para cando, por cuestións vinculadas á violencia, ao terrorismo, se inhabilita a posibilidad de constituir unha corporación. Por lo tanto, non é o caso que se dá para o caso para Compostela, pero anterior á disolución deixaría en competencia ou ben da Diputación Provincial ou da Xunta, se fora competente na materia, crear esa xestora, non? Coas dificultades que iso tamén implicaría adicionalmente, non? Pero, bueno, en calquera caso, a miña opinión é que existe un sentir xeralizado en Compostela neste camiño. Me podo equivocar porque é a miña opinión, pero que existe un sentir xeralizado e, ademais, simplemente basta con facer o percorrido de imputacións que hai. E non creo que haxa ningún compostelá, ninguna compostelá con arrobo de selo que lle pareza que isto é sostible e aceptable. Máis imputacións. A ver, Ana, e logo Xavier. Perdona, unha última corrección. Ata que Ramón Vigo, eso foi porque Ramón Vigo foi votado de fora como alcalde en Cee, porque ese home que provén do Partido Popular era o récordman de imputacións de todo o Estado español. Pero neste momento é Orozco. Porque as forzas da oposición o chimparon. A ver, Ana, a modo de conclusión, para deixar este asunto. A modo de conclusión, primeiro, creo que hai un goberno que foi votado maioritariamente, que está funcionando, e hai unha serie de persoas imputadas. Deixemos que actúe a xusticia e despois se hai que tomar alguna decisión, se tomará. Pero neste momento, na fase na que estamos, deixemos que gobernen. Non disolvamos un concello, que hai que tomar unha serie de medidas de xestión diaria. Perdón, pois a corporación. Hai que tomar unha serie de medidas a diario. Non creo que o mellor para os composteláns sexa esa solución. Desde logo que eu non o creo. E sí creo que hai unha utilización claramente política desta situación, porque hai moitos concellos, aquí falamos do caso de Lugo, do caso de Ourense, onde hai tamén problemas deste tipo, e, sin embargo, se está todo centrando no Concello de Santiago. Perdona un momento, Ana. Podesme decir cantos concellos cambiaron de alcalde 2 veces en 2 anos, donde o anterior candidato alcalde ten 3 imputacións, o actual ten 2, hai 4 concelleiros imputados. Das eleccións a Currás, o sea, estaba o Bugallo, bueno, pero dúas en total, que eso aconteceu. Callan
unhas eleccións, bueno, pero o gañou outro, o unhas primeiro alcalde ten eleccións. 3 imputacións, o No, segundo no, no, alcalde ten gañou 2, as eleccións, hai 3 houbo alcaldes un imputados, cambio hai unha de pugna alcalde. interna Houbo de cambio unha de tipa que alcalde, levan como para houbo o cambio de Parlamento de alcalde Santiago. en Por favor, Ourense, isto é como houbo insostible. cambio de alcalde en Ourense. Dices, houbo o mismo, Pero cantos un cambio concelleiros de están alcalde. imputados en Ourense? Cantos concelleiros están imputados en Ourense? Pois que o Cantos? alcalde En tuvo que activo dimitir. ningún. Por O eso digo eu. alcalde, Dimiteu, tuvo claro, que dimitir e dimitiu. Entón, Pero dices, se non hai en a ningún Corporación de Lugo, non hai ningún na concelleiro Deputación imputado. de Lugo, no Concello Na de Corporación de Lugo no non hai ningún Concello de Castro de Rei. non hai ningún concelleiro A imputado vicepresidenta salvo da o Deputación alcalde. de Lugo, Lara Méndez, está imputada a ver, no caso. deixamos que Vamos a remate, ver. Pero non é cuestión, deixamos digo, que remate vamos a Ana ver, e logo Xavier, e logo Xavier. Non é cuestión Ti que de- queres que é digamos? Que máis, dimitan todos. Pois que dimitan todos. Eu Non teño estou ningún problema. dicindo, pero Ningún de todas problema. formas falo A da ver, utilización Ana, ningún problema. política. Pero que non pode ser é que, Remato. claro, que para ti teñan que dimitir uns e No, outros no, non, e no, que no. non, Eu falo de todos, presunción todos, de non teñen inocencia A ver, para todos. a ver, que remata Ana, Falei que remata da Ana, presunción logo de inocencia Xavier. para Creo que todos. hai que ir máis Que a min aló. cando A ver, e gardamos o silencio un pouquiño. Cando se fala e se Pero con pretende brevidade. Sí, de brevedade, dar lecciones de honestidade, de integridade, desde logo o Partido Socialista non pode facelo porque ten demostrado estes días que carece de principios éticos. E vou poñer un exemplo, perdona que o diga, vou poñer un exemplo dun concello que está cerca de Galicia, que é o Concello de Ponferrada. No Concello de Ponferrada, o PSOE acaba de presentar unha moción de censura apoiándose no exalcalde Ismael Álvarez, o condenado por acoso sexual a Nevenka Álvarez. A Nevenka Álvarez, aos acosadores... Mira, traigo aquí. Mira, sí, non. Agora na pausa lle enseñas toda a documentación. Non fai falta que me Por favor, enseñes no, que enfoquen as cámaras. Sí, que trae papéis. Logo na pausa os comentades. En el exalcalde del caso Nevenka para arrebatar la alcaldía al PP. Os acosadores sexuales hai que aislalos socialmente, pero non se pacta con eles. E a mí paréceme que isto, cando se fala de principios éticos, además está apoiado por Óscar López, que apoiou públicamente, que o secretario de Organización do PSOE apoie que se chegue a un pacto con un acosador sexual condenado por acoso sexual, por conseguir unha alcaldía na que foi votado, é carecer de principios éticos. A ver, Xavier. É totalmente certo, aquí está. Os que ten Conderroa... No. Ti apoias un pacto con un acosador sexual. Apoias un pacto... Os que ten Creo Conderroa que nos e están viendo Currás. moitas Esos son mulleres. principios Apoias éticos un pacto que con son un os que acosador defende Ana. sexual. Se me deixas contestar, pero non me vas a deixar contestar. No, pregunto claramente. Por que me preguntas se non me vas a deixar contestar? Ti apoias un pacto, sí. Moi ben. Pois mira, Apoias. Ese pacto Sí. é precisamente o que o alcalde, exalcalde acosador dimite do seu cargo e non formará parte da próxima corporación. Por tanto, ti ocultas parte da información. A ver, en todo caso, eso en Ponferrada pareceme moi interesante, pero eu quero concluir con ese Carlos Compostela. con ese grupo. Vou ter que pedir que lles pechen os micros un momentiño, El dimite de Hai un pacto con un acosador sexual. E queda fora da corporación. E deixamos a un lado, Hai un pacto. deixamos un lado, bueno, xa vos digo que non se vos está escoitando nada. Bueno, para rematar co caso de Compostela, a ver, Xavier, a modo de conclusión, que temos que falar de outros asuntos. Bueno, primeiro, como decía Vascos, hai que explicar un pouco cales son os pasos que se poden dar, non? Eu creo que efectivamente a situación é moi complicada de soster, con elementos de confrontación interna moi fortes e con unha ingobernabilidade moi forte. Creo que o primeiro paso é, desde logo, que dimitan as persoas que están imputadas, e a lista do Partido Popular ten hasta os suplentes. Van no 19, Bueno, pues ten hasta os suplentes, e, polo tanto, mentras non se agote a lista, pois haberá que seguir en esa línea. Si se agotara a lista porque dimitiran máis ou porque polo que fora, pois efectivamente entrase no paso seguinte e entonces hai que sustituir eses concelleiros ou hai que disolver a corporación, non? Por tanto, eu creo que son os pasos que hai que dar. O que me parece lamentable é o espectáculo que se está dando, non? E, bueno, xa... E rematamos. O caso do concelleiro que aparece hoxe con estas facturas falsas da súa propia empresa, é que creo que isto responde xustamente pois a algo máis profundo que xa a propia pertenencia ao Partido Popular. Eu creo que hai unha non toda, pero unha parte da clase empresarial deste país, que é el Díaz Ferrán, e que son ao final de onde bebe o Partido Popular para fichar os seus cuadros políticos e que teñen esta catadura moral, non? De andar falsificando todo e defraudando a Hacienda e pagando aos empleados en sobres en negro. Claro, despois así se pagan entre eles tamén en sobres, non? Isto é un escándalo bastante máis gordo que eu creo que a sociedade
necesita, desde logo, unha reacción máis seria que A un ver. pacto al viento proposto no Parlamento sin ningún tipo de compromiso, cando además Non crees quen propón nos ese acordos pacto como parlamentarios? sí, creo, claro que sí, Claro. fue un parlamentario. Por eso, pero cando, es un cando pacto quen lento propón, suscrito. pero cando quen propón ten legitimidade para facelo, pero ahora mismo Como que non desde ten o legitimidade? Partido Popular non ten Como que non ten legitimidade desde o meu punto de legitimidade? vista. Desde o teu punto de vista. ninguna legitimidade propoñovos- para facelo. Claro, lembro aquí que o único partido condenado por financiación ilegal en España é o Partido Socialista. Ten legitimidade. Sí. Unión tamén. E Unión porque o recoñeceu. Sí, Pero ten si legitimidade, queres se fala de Naseiro. corrupción. Ti fas como unha... No. Pero Naseiro non ti tuvo fas como ninguna unha- Falamos agora de Naseiro, se queredes na pausa de Falemos publicidade. condena. Sí, vale, Imos vale. facer unha pequena pausa, un pequeno descanso no faladoiro, que lles pechen os micros a Xavier e a Ana, que o próximo día quedan separados, xa como no cole, e a volta seguimos analizando a actualidade da xornada que ven, eso, con moitos asuntos interesantes.